la señora Díaz Pérez. Señor presidente, ¿vostede isto coñece? Supoño que non, que yo leen, porque o está mentindo en cámara parlamentar, mentindo directamente. Mire, señor Feijó, primeiro, ¿sabe o que di o profesor Álvarez Corbacho, que é un peligroso comunista que anda polo mundo, respecto do sumatorio da débeda pública e da débeda da que nunca falamos, que son esas colaboracións públicas privadas a modo de hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo? ¿Sabe atacando canto ascende? A 14.000 millóns de euros. Profesor Álvarez Corbacho, un dos expertos deste país. Vostede minte. Segundo, minte cando está dicindo, afirmando nesta Cámara o que está dicindo. Este informe do Consello de Contas, que son marxistas-leninistas, está dicindo que a débeda pública na media estatal do noso país baixou xustamente 2007-2009, pero di xustamente que no binomio seguinte se dispara por enriba do 11,7%. Está mentindo, señor Feijó, mentindo. Lea o propio informe do Consello de Contas de este país, que, como ben sabe, é revolucionario. Tamén, lle sigo dicindo que este informe está alertando de que estamos nunha senda de insostibilidade, señor Feijó. E eu quero que me conteste, porque o informe é moi interesante. O informe fala de que nesta senda abraiante estaríamos nunha situación de ter que abicar 212 anos para pagar a débida. No mellor dos casos, fala no ano 2013 de 114 anos. Señor Feijó, me explica que é o que está a facer, porque tamén di unha cousa relevante o informe de contas deste país, é que vostede contrae débeda para pagar débeda, para pagar gastos correntes, pecado capital. Xa lle o dixen nunha ocasión, pecado capital. Xa sei que vostede a Igrexa dalle igual, pero na súa ideoloxía, despedimento da empresa privada, mal xestor, é unha Galicia absolutamente insolvente. E por favor, señor Feijó, contésteme, páxina 78 do informe do Consello de Contas. E remato xa, como vai facer para arranxar esta herdanza maldita para cando vostede estea en México ou estea en Madrid? Como imos facer para cumplir ese objetivo que lle está marcando o informe de ter que reducir 950 millóns de euros o ano? Señor Feijó, contelle isto aos galegos e as galegas que teñen que emigrar deste país. Moitas gracias.